Cada día que traballamos por esta provincia é un agasallo, desde este pazo ou desde calquera punto deste territorio. Mires onde mires, hai persoas que nos demostran que Pontevedra é unha provincia extraordinaria pola que merece a pena comprometerse, traballar, loitar, soñar. Iso ten moito valor. Un valor en forma de confianza, de responsabilidade, de resultados. Un valor que nace de escoitar, entender e atender. Desde 2023 sabíamos que podíamos dar máis. Partindo do que nos une, tenemos un lema en común con la Diputación de Pontevedra, que es tender puentes. Hai un valor en mirar polos colectivos que a diario miran por nós. Temos un sistema totalmente adaptado ao século XXI para poder levar agua de calidade a 176 usuarios. Hai un valor en mellorar a vida dos 61 concellos. Con esta reforma tenemos todo lo que necesitamos. En facer que as Rías Baixas sigan a ser o noso mellor tesouro. A verdad que sempre nos escoitan cando pedimos algo. Hai un valor en axudar a quen máis o precisa. El objetivo es la rehabilitación psicosociolaboral de personas con trastorno mental grave y sus familias. En levar a nosa cultura a onde antes non chegaba. Este tipo de axudas favorecen que poidamos levar Torroso lonxe, fora da casa. En que os que coidan de nós poidan adquirir material de incendios e material sanitario. En dar novas oportunidades. Ya hice un FP básica de 2 años y ya hice las prácticas y ahora voy a empezar el día 1 de julio a trabajar. O valor de ser un lugar que atrae ideas e cultura. O Museo de Pontevedra é o corazón da cultura de unha cidade como Pontevedra. E tamén acentos. Las playas, los restaurantes, claro, el Camino de Santiago es algo que hemos contado a nuestros amigos. E moito, moito deporte. É moi importante o ambiente, a forza e o cariño que sentimos todos os días do ano da xente da provincia de Pontevedra. Somos unha terra de camiños que de como estaba a como está, o cambio é impresionante. Que viaxa máis alá das nosas fronteiras. Todas as xestións, toda a documentación, todas as dúdas que teñas podes resolvelas desde a plataforma virtual da Deputación. Sabíamos que o noso valor tamén estaba en elixir as mellores persoas para cada misión. Con esta Diputación iniciamos unha idade de ouro do Museo de Pontevedra. É a proa desta cidade. E nunca a Diputación de Pontevedra investiu tanto en Pontevedra como está facendo esta Diputación. Damos máis apoio que nunca ao tecido deportivo provincial, superando as 5.000 axudas a deportistas e a entidades. Destinamos máis fondos que nunca para a cidade de Vigo. Somos a provincia do deporte. Inversións que nunca se tiveran feito son a proba dunha transformación totalmente imparable en todos os 61 concellos da provincia de Pontevedra. Somos a Diputación do tecido asociativo, somos a Diputación do asociacionismo, somos un modelo único en España. Por primeira vez na historia, os visitantes estranxeiros son en número superior aos nacionais e crecendo a ritmo de máis de un 10%. Demostramos que soubemos escoitar, entender e atender ao movemento cultural da nosa provincia. Todas as necesidades en momentos moi complicados aí estuvemos. De feito, subimos as subvencións en unha cuantía bastante considerable. Fixemos unha mellora sen precedentes nas estradas provinciais. Melloramos a seguridade viaria, a mobilidade peonil e o espazo público. Dende a cooperación transfronteriza captamos fondos europeos, facemos diversas actividades, sempre nunhas dinámicas colaborativas absolutamente entre España e Portugal. A Diputación de Pontevedra apostou por ter unha provincia máis igualitaria, máis cohesionada e mellor atendida. Máis de 5 millóns de euros cunha única finalidade, a mellora da calidade de vida dos xóvenes que residen neste centro. Temos unha administración digital de calidade para a veciñanza e os concellos. Melloramos todos os parques de bomberos que existen na provincia e tamén sacaremos numerosas plazas para os servicios de emerxencia da provincia. Ese é o noso valor extra. Sacar o mellor do que xa somos. Dar máis pola provincia. En 3 anos fomos quen de facelo canda vos. Grazas por facelo posible. O mellor está por chegar.
Vicepresidentes, compañeros, compañeiras, deputados, deputadas, alcaldes, alcaldesas, concelleiros, concelleiros, autoridades, todos os traballadores da casa, moi bons días a todos e a todas, e grazas por estar aquí. E por iso eu vos quero dar a benvida. E antes de nada, vaya o maior dos agradecementos a Abilio, Javier, Carlos, Sara, Mai, Amelia, Andrea, Hugo, Walter, Miguel, María, Fallou e Elisa, por poñer voz e cara á sociedade civil desta provincia. Eles non son actores. E tampouco estamos facendo ninguna campaña publicitaria. As campañas publicitarias da Diputación, sabedes que triunfan, están tendo un éxito, non vimos aquí a facer ninguna campaña publicitaria. Son persoas reais, de carne e oso, con nomes e apelidos, que elixiron encarnar os fitos que non son deste goberno, que son de toda a provincia. Porque aquí gobernamos para todos e os éxitos son de todos. En 3 anos, imaginadevos, pasan moitas cousas. E consideramos que é importante que sexan contadas. Vedes aquí uns taburetes. É un formato particular. O mellor en actos destas mesmas características, estades acostumados a escoitar, por falar o presidente, pero hoxe temos un formato, para que? Para que os deputados e deputadas da súa voz nos conten os fitos, os logros das súas áreas de responsabilidade, se non de todas as máis importantes, para que tamén vos o valoredes. E de xeito resumido, tedes límite de tempo. Me encargarei eu de indicalo. Un formato particular tamén para que se vexa que somos o goberno que máis se parece á provincia. Preparado, ilusionado, con ideas, ambicioso, con presente, pero sobre todo tamén con unha folla moi clara hacia o futuro. Se volvemos a fai 3 anos, eu dicía que somos distintos en orixes. Representamos a todos os partidos xudiciais da provincia. Distintos en orixes, pero todos cas mismas ganas de dar o mellor de nós para lograr o avance desta provincia. E moi especialmente é un acto que para min, como presidente, entendede que tamén me enche de orgullo presumir do mellor equipo de goberno da historia da Diputación, que son 190 anos, case nada. E non vamos a decir nin manifestar, nin dar conta de cousas que non sexa o noso día a día. E desde xullo do 23, que foi cando tomamos posesión aquí neste salón do Pazo Provincial, tiñamos, e falo en plural, claro cal era un dos nosos valores, das nosas fortalezas, a cercanía ca xente. E aí xa quero deixar o primeiro titular. Esta forma de facer goberno cambiou para sempre o funcionamento da Diputación de Pontevedra e de outras moitas que tamén nos consta que somos un modelo. Isto non vai ser fácil que alguén o cambie. E tamén fixemos cousas desde o punto de vista que rachamos con esa presenza ou representación da Diputación que estaba enfocada nunha ou varios membros do goberno, agora non é así. Rachamos con ese descoñecemento que había da Diputación de Pontevedra, que moitas veces nos trasladaban os casi 1 millón de veciños e veciñas desde o momento que nos acercamos á súa realidade diaria. Rachamos o sectarismo e os vetos á colaboración. Nós queremos colaborar con todos e que todos colaboren con nós independentemente da cor política. E rachamos con iso de poñer a Diputación ao servicio dun concello. A Diputación non pode estar nin ao servicio de 2 cidades ou de 59 concellos. Somos a Diputación de toda a provincia. E aos feitos me remito. 7.100 actos en 3 anos, que sae unha media de máis de 6 actos cada día,
620 visitas e supón un 70% máis que o anterior mandato no mesmo período. Nunca houve un equipo de goberno, nunca houve un goberno que estuvera tan cerca da xente. E para comenzar, neste diálogo que vou entablar cos compañeiros, compañeiras, os concellos están no centro da nosa acción. As diputacións que deben estar para atender os pequenos e medianos concellos, pero tamén as cidades, teñen unha diputada, alcaldesa, María Ramallo, a cal convido a que suba. Un aplauso. Comezar de primeiro sempre ten un plus de dificultade de presión. O no. Pois María, unha gran defensora do municipalismo, ninguén mellor que ela, para tratar de facer o que queríamos, que era poñer o foco nos pequenos e medianos concellos e cunhas máximas a efectos, e aquí hai alcaldes e alcaldesas que sabemos do que falo. Ter máis financiamento, máis investimentos, tes máis flexibilidade para decidir en que gastar os cartos, máis autonomía, ninguén mellor que a vos sabe cales son as necesidades dos vosos veciños e veciñas, e tamén priorizando o reto demográfico. Por primeira vez se introduce ese criterio de reparto en bases que habilitamos, facemos de diversas axudas. E desde o departamento que dirixe María Ramallo levamos impulsado máis de 2.000 obras e mobilizado 600 millóns de euros en plans de obras e servicios. Son os plans que deixaron de ser cifras e que xa están introducidos en todos os pontevedreses e pontevedresas. Máis provincia, vía Depo, máis extra, un sinfín de planes que María nos gustaría que nos aclarases aquí como se cociña eso todo, ca dificultade que entraña, co volumen importante que tedes de expediente e tamén como son os resultados. Bueno, pois moi bo día a todos e moitas grazas por haber tido a oportunidade de dirixir durante 3 anos un servizo como o Servizo de Cooperación que é a alma, o motor para os concellos, onde se concentra a máxima inversión que temos a posibilidade, sobre todo, de igualar inversións e infraestructuras nos 61 concellos da provincia. Máis de 181 millóns de euros en planes máis provincia, máis de 30 millóns de euros en novos plans de infraestructuras deportivas, máis de 8 millóns de euros nun novo plan vía Depo para arranxar os desperfectos dos temporais e máis de 26 millóns de euros para cofinanciar axudas europeos para os concellos. Por lo tanto, se ide sumando, é a máxima inversión, a inversión máis importante que se tivo desde a Diputación para poder facer o que os concellos queiran facer. Eso é o que consiste o Servizo de Cooperación e, sobre todo, por tratar de facer dotacións públicas, melloras en pabellóns, melloras en infraestructuras, urbanizacións, melloras en colexios, parques infantís, é dicir, un montón de inversións que van a cambiar a fisionomía, estou totalmente convencida, da provincia de Pontevedra. Falamos de investimentos, pero tamén falamos de medidas en algunha das liñas do máis provincia que teña un impacto real nas persoas desempregadas. 2.000 persoas desempregadas foron contratadas nestes 3 anos ao beiro do máis provincia, que son para servizos básicos de concellos. Bueno, pois efectivamente, se antes falábamos de máis de 2.000 obras de inversión a través dos distintos plans, como nunca se invertira na Diputación, falamos de máis de 2.000 contratos a través do Plan Máis Provincia que permiten incrementar as plantillas municipais, sobre todo nestas épocas de verán, que permiten efectivamente implementar eses servicios esenciais que temos que seguir prestando os concellos e que a mí me gustaría reseñaros aquí ante tantos compañeiros, alcaldes, alcaldesas, concelleiros que estades, que é imprescindible a inversión que fai e o gallá a fixeran desde outras administracións, vital para todo o cometido que cada vez máis temos que prestar desde os concellos. María, moitísimas grazas. 2 minutos e medio.
Cantas veces me escoitaste decir a palabra quen proba repite? Sempre definido, ou quen proba repite, sempre referido ao destino turismo Rías Baixas. En Baiona o turismo brilla. Querido deputado e alcalde de Baiona, Sito Almuiña. Pero na provincia tamén brilla o turismo. Non me olvido, cando estábamos alá en Cans, non a parroquia do Porriño, senón en Francia. Na entrega de premios donde aí está o mellor do mellor das campañas publicitarias de todo o mundo. Ali estábamos competindo con UEFA, Porsche, L'Oreal, o mellor. E ver como Turismo Rías Baixas recibía un premio pola súa campaña. Isto pasou o ano pasado, que, por certo, a deste ano xa leva o primeiro premio ao que nos presentamos, xa o conseguimos. E, ademais, facíamolo falando do turismo interior da provincia. Por primeira vez na historia, lanzábamos unha campaña donde a presencia era en exclusiva do interior, donde non aparecía un metro de auga. O teu concello ten bastante, pero neste momento, pois, primábamos eso. E claro, eso levou, xunto con todo o traballo que está a realizar Sito de presencia en todas as feiras internacionais importantes do turismo, Lisboa, Berlín, Londres, Madrid, a ter un dato non cociñado, senón con datos oficiais. Por primeira vez na historia, no destino Rías Baixas, conformado por 61 concellos, tivemos máis visitantes estranxeiros que nacionais. E claro, isto non é un tema illado. Isto nace dunha estrategia perfectamente definida. Sito, contanos. Pois a verdade que sí. Moi bons días a todos e todas. Sí, presidente, ao final, un dos obxectivos importantes que iniciamos esta legislatura, estaba Nava Castro como diputada en aquel momento, agora estou encabezando este equipo con Romina Fernández como directora. Un obxectivo fundamental era a internacionalización. Sabíamos que o futuro de calquer proposta ten que pasar por aí. E, lóxicamente, isto necesita moito traballo. O traballo é empezar a ter un posto propio en as feiras máis internacionais e máis importantes do mundo, Berlín e Londres, como decías, e retomar tamén a de Lisboa, que facía 20 anos que non estábamos presentes. Por lo tanto, aí estamos. E logo, como digo, en vídeos promocionais importantes e que están moi premiados, non só de Cannes, Cannes, Francia, en Cannes Porriño seguro que tamén nos premia, pero en Portugal, en Xapón, en Sudáfrica, en todos os países que teñen estes certames nos premiaron. E por qué? Bueno, porque, como ben dices, estamos buscando este tipo de obxectivos como un dato importante, o ser o primer momento, o primer ano que os turistas estranxeiros superan aos turistas nacionais, e, ademais, crecendo a un ritmo dun 10% anual. Bueno, creo que estamos logrando un enfoque disruptivo, pensando no turismo de interior, pensando en que nos visiten os 365 días do ano e pensando, sobre todo, no anfitrión, que é algo clave. E así, estes éxitos que estamos a recoller desde o turismo, pois é en base a todos vós, que formades parte deste destino. Falamos de turismo, Sito, pos amigos, Jesús Vázquez Almuiña, e ten outras áreas na Diputación. E hai unha na que, probablemente como alcalde, gran coñecedor da administración local, pois eu che quero agradecer públicamente o esforzo que está a realizar nunha área especialmente sensible e que aporta moitas solucións aos concellos e que queremos avanzar todavía máis. O que ten que ver con todo problemas de persoal, de habilitados nacionais e todos esos informes que solicitades ao servizo que dirixe Sito, con toda a aportación que facemos para procesos selectivos para que o día a día dos concellos o facilitemos. Eso é moi importante, algo que non se ve, que os veciños e veciñas non ven, pero que se está a comandar desde o servicio de Sito. Así que, Sito,
moitos éxitos, porque os éxitos nestes ámbitos teus van a ser os de nós todos. Sí, eu quería, antes de comentar o tema de personal, o tema moi importante en tema de turismo, non? Porque falamos dos magnífico equipo que hai na Diputación, pero para nós o fundamental é traballar tamén as empresas de turismo, non? Con eles vamos a todos os lugares, estamos en coordinación e información. De feito, son empresas de enorme proyección e que están recibindo, si ten máis de 400 distincións de calidade, non? Que iso é importante, o que han sido premiados tamén na primeira Feria de Turismo. Creo que é fundamental, pero tamén cos concellos, unha línea de subvencións nova que non había para axudar os concellos, e tamén en ese acto, en esa idea que temos de unha oficina que vai a globalizar toda a información turística para que en tempo real podamos tomar decisións tanto os concellos como as empresas e tamén a Diputación. E, por suposto, que a Xunta de Galicia, que sempre hai unha coordinación, eu creo que especial. Por eso, o mundo do turismo engloba eso, o que é a conexión clara entre o privado e o público, ¿no? Esa coordinación é fundamental e aquí, desde logo, vemos. E logo, no ámbito que decías, ¿no? De colaboración con os concellos en temas de personal, lógicamente estamos abertos a dar ese soporte que a veces é necesario, porque a maior parte dos concellos somos medianos ou pequenos, ¿no? E necesitamos unha infraestructura que a Diputación o ten e o pode ofrecer. E por eso, encantados de traballar con eles e de poder facer que isto vaya mellor, que coordinemos e, sobre todo, que ao final o importante é que demos servizos de calidade aos veciños. Moi ben. Sito, moitísimas grazas. A ti. Esta provincia é extraordinaria. Aquí hai planes extra e o deputado do sitio tuvo un pouco do tempo extra. Que non vai a cundir o exemplo, xa vos anticipo. Chegamos a un goberno ano 23, tiñamos claro o que debíamos manter, tiñamos claro o que debíamos mellorar e tamén o que debíamos facer novo. E unha das áreas novas que creamos foi a de acción comunitaria, que daría para un acto á parte. E aquí chamo a Javier Tourís, o deputado responsable do ramo, unha área que pasamos de 0 a 1000. De 0 eran os colectivos que se viñan atendendo e 1000 son os que xa lle demos cobertura. E iso sin resolver a convocatoria das axudas deste ano 2026. E claro, ora, pois, é tal o aluvión de axudas que recentemente vimos a incrementar o crédito para dar cobertura ao 100% das solicitudes das asociacións de veciños, a Asociación de Mulleres Rurais e tamén as comunidades de usuarios de augas para facer cousas básicas e non tan básicas, desde a mellora dun local social, a mellorar a traída con todo o que leva, incluso as regularizacións e demais. E Javier é un nome xa familiar entre os centos de asociacións, o seu teléfono bota fume a efectos de primeira man resolver todas esas dúbidas que hai. As súas actividades convocaron xa a 20.000 persoas. E agora 15 millóns de euros en beneficios destos colectivos, de asociacións de veciños, mulleres rurais e comunidades de usuarios de auga. Xa nos contarás para que se vai a facer, co que se vai a destinar con esta importante contía sin precedentes. Buenos días a todos e a todas. Pois sí, presidente, a verdade é que nestes 3 anos de goberno, pois nesta casa marcouse un antes e un despois. Pasamos de ter unha diputación que abandonou por completo o tecido asociativo desta provincia, pois a verdade a ter unha diputación que o tecido asociativo é protagonista. Como ben dicías, máis de 15 millóns de euros se levan investido no tecido da provincia de Pontevedra. A verdade é que, pese as críticas iniciales deste novo modelo de acción comunitaria, os feitos avalan que realmente foi acertado
E a verdade é que esa comunidade de aguas, esa asociación de veciños, esa asociación de mulleres rurais, ahora mesmo son protagonistas e tiñan unha gran necesidade. Eu que tiña a sorte de visitar todas as asociacións da provincia de Pontevedra, xente como Abilio, que está aquí, que saleu no vídeo, xente que está no rural, no mellor máis que na costa, ahora con estas axudas para arreglar ese local, para dotar de material a ese local, de aislar ese, de dotar de infraestructuras a ese depósito, de montar un clorímetro, de cambiar esa tubería que son 22 socios e non podían cambiar porque se lle rompe constantemente. A verdade, cando tomamos unha decisión de montar este servicio de acción comunitaria, presidente, pois a verdade, estamos mellorando a calidade de vida dos colectivos. Eu, cando vou polo interior, sobre todo, hai moitas parroquias onde xa non hai nin bares, nin restaurantes. Están recuperando os teleclús. Que con estas axudas están modernizando, están arreglando os teleclús. Unha anécdota con a asociación de veciños, pois ahora o fin de semana arreglaron o teleclub, fomos a visitinos o outro día e dime, canto sale a próxima? Ahora os fin de semana poñen de pelis para os nenos, poñen os partidos para a xente maior, e a verdade, estamos facendo comunidade, estamos facendo que os veciños se volvan a xuntar nas nosas parroquias, cousa que antes non pasaba. É verdade, presidente, pois eu doche os parabéns a ti e a todo o equipo de goberno porque creo que, é verdade, somos un modelo a seguir en España. Están me chamando constantemente diputacións, sobre todo para copiarnos. Já hai alguna que nos copiou o sistema, mas hai alguna gran cidade tamén nos está pedindo as bases, está nos pedindo toda a documentación. Ahora mesmo somos un referente no máis aqua en España. E, bueno, pois, como ben decías, ahora mesmo o dato é así. En 2 anos demos 1000 subvencións a asociacións, en 2 anos, este ano. O éxito foi tal que temos 1000 solicitudes neste ano 2026. E como anunciaba o presidente, vai ser unha inversión sin precedentes. Máis de 7 millóns de euros este ano, a partir de outubro, os 1000 colectivos da provincia de Pontevedra van ter esa subvención para facer esa obra, para dotalos deses servicios e para facer o que eles consideren oportuna. Repito, este ano, a mesma cantidad que son nos 2 anos anteriores, 1000 asociacións van a ter esa axuda tan necesaria para facer as súas actividades e para mellorar a calidad de vida. Presidente, para iso estamos os políticos dos colectivos que estaban totalmente abandonados. Ahora, o que se me pase voulle indicar riloxio, Bueno, quedaba claro, 7 millóns este ano, que sumados aos anos anteriores 15 millóns para dar cobertura, e aquí como hai alcaldes, alcaldesas, é un tema que axudamos indirectamente aos concellos. Estamos falando de competencias que son dos concellos, abastecemento de auga, locais, e iso tamén é algo que pon e convén por de manifesto. Javier, moitísimas grazas e a seguir traballando. Gracias a ti. Dicía antes que en proba repite, referido ao destino Rías Baixas, e logo hai outra frase que aplico ou aplicamos a un servicio que é viva onde viva. Ten cultura, entre outras cousas, de calidade. E quero que Jorge Cubela, o noso deputado... Moi buena. Cultura que é unha das nosas bandeiras do goberno. E un día entrou pola porta do despacho... Bueno, no tema da porta dos despachos teño que facer unha confesión. Vos pasará ao mellor a todos vós, en función dos pasos por ruído que se achegas ou na maneira de petar, podes identificar quen está ao outro lado da porta. Dos diputados que mellor identifico é a Jorge Cubela. O seu petar na porta pois é claramente definitorio de que se achega o deputado máis novo, é Jorge Cubela. E achégase, presi, teño unha idea. Con espontaneidade, oye, dime, quero levar os premios do mestre Mateo por primeira vez ao rural. Adiante, eso é a nosa sena de identidade. Que queremos todo o que facemos na Diputación
que chegue a todos os recunchos da provincia, vivan onde vivan. E a raíz deso, executou, entre outros moitos proxectos. E baixo un paraguas de calidade máxima. E aquí estamos falando donde hai xa 230 concertos do programa Mais Música en galego e máis de 400 actuacións de danza e teatro do programa Mais Escénicas, insisto, por toda a provincia. Pero hai máis. Hai bandas de música, apoio sin precedentes a colectivos. Cóntame. Pois fixemos moito máis, presidente, porque seguimos a túa máxima: escoitar, entender e atender. E en base a iso, elaboramos a primeira guía, o primeiro catálogo de artes escénicas da provincia de Pontevedra, o Plan Mais Escénicas. Incrementamos as axudas e o apoio ás agrupacións musicais da provincia e ao tecido asociativo. Ademais, achegamos a cultura aos concellos dunha forma máis vehemente. Co Plan Mais Música, con todos os cambios que elaboramos para dar máis dotacións e máis espectáculos, e o plan do que falaba agora, o Plan Mais Escénicas, onde achegamos máis de 400 actuacións de teatro e danza por toda a provincia. Incrementamos tamén as axudas ao tecido asociativo e recuperamos algunhas delas, como as de instrumentos e vestiario, que era un clamor en toda a provincia. Sentámonos a falar cos promotores dos festivais de artes escénicas, dos festivais musicais, dos festivais audiovisuais e apoiamos na elaboración das bases todas aquelas demandas e puntos que nos solicitaban. En definitiva, presidente, estar cerca da xente, dos colectivos e da cultura da provincia. Responsable tamén da área de xuventude, un área que creamos por primeira vez, que nunca antes houbo, a quen llevamos a encomendar iso. O diputado máis xoven, o que foi alcalde no seu día máis novo de España, é donde o centro de acción das nosas políticas tiña que estar na mocidade, que non son o futuro, que xa son presente. E aí a pegada da Diputación creo que é moi importante. Efectivamente. Ademais, hai que dicir que este traballo de todos, do presidente, que apostou pola creación deste servicio, da coordinación da área e dos seus traballadores, permitíronos elaborar o primeiro plan estratégico de xuventude, onde os mozos e as mozas da nosa provincia tiveron a oportunidade de dar a súa opinión na elaboración do mesmo, así como os técnicos das OMIs, que facía moitísimos anos que non pasaban pola Deputación para ser escoitados, e tamén das asociacións xuvenís. Ademais, hai que dicir que este servicio, o Servicio de Xuventude e Reto Demográfico, non parou dende a súa creación. Coa elaboración de plans e de bases que foron pioneiros por primeira vez na Diputación, como Plan Mais Xuventude, que atendeu ás propostas de máis de 60 colectivos, ou o Teu Espazo Xuvenil, onde aplicamos por primeira vez unha dotación económica á dotación de mobiliario desos espazos xuvenís dos concellos. Creamos novos plans, como Vive o Rural, do que xa se beneficiaron máis de 5.000 nenos, ou obradoiros dirixidos á mocidade dos concellos e dos colexios e institutos. Falando de outras cousas, consolidamos os premios provinciais á xuventude, para que o saibas, que neste ano 2026 tiveron un récord de solicitudes. Eu creo que as políticas públicas que estás implementando en materia cultural e de xuventude na Diputación están á vista de todo o mundo e o seu éxito fala por si mesmo. Jorge, moitísimas grazas, en tempo onde veches axustado, así que, de verdade, por todo o que faz, gracias por a tua confianza. Gracias e adiante. Se vos digo 1.600, pode ser unha partida orzamentaria de 1.600 euros, pero non, son os kilómetros que ten a rede de estradas provinciais. E para falar delo, que é mellor que a diputada responsable de infraestructuras, Belén Cachafeiro, que entrou como deputada no ano 24. Encomendeille un dos servicios máis complexos, que ata daquela estaba a nosa compañeira Isabel Couselo ao fronte da mesma,
E aquí falamos de que é unha das redes de estradas máis amplas de toda España e cando veñen mal dadas vemos da importancia que ten que ver o mantemento. Unhas estradas que, a mellor, non nos cambian de cidade ou nos cambian de provincia, ou sí, pero que son moi importantes porque nos levan á nosa casa. Veu este principio de ano con moitas choivas, donde pudo chegar a haber un deterioro importante da rede viaria, se non estuvera nun bo estado, e a Diputación de Pontevedra e as súas carreteras foron exemplo grazas ao investimento de case 80 millóns de euros que permitiu afrontar estas inclemencias meteorolóxicas con garantías para os vehículos e tamén para os peóns, porque aí estamos a realizar un importante esforzo. Pero, Belén, ninguén mellor que a ti para explicalo. Moi ben. Bos días a todos. Eu recordo, presidente, o día que cheguei a esta casa e me dixeches non quero que escatime recursos algúns para mellorar a seguridade das estradas. Pasaron un tempo e cumprimos. Cumprimos e cumprimos moi ben. Investimos 81 millóns de euros nas estradas. Asinamos 31 convenios cos concellos para mellorar a seguridade peonil. Licitamos máis de 80 obras para o reforzo de firme e para mellorar a seguranza viaria. Todo isto, xunto cos acordos marcos que temos para conservar as estradas que nos permiten reforzar o firme, executar cunetas nos máis de 1.600 kilómetros, pois o resultado foi que tivemos unhas carreteras en moi bo estado. Así que, presidente, somos un goberno consciente da importancia de manter a rede viaria en perfectas condicións. Está claro que fixemos os deberes antes de que chegara o examen e iso permiteunos chegar, pasar os temporais e ver como lucen as nosas estradas provinciais. Presidente, oxalá as carreteras que pertencen ao Goberno Central estiveran nas mesmas condicións que temos a nosa rede viaria. Moi ben, eu estou unha realidade por falar aquí é balance de 3 anos, porque de cara a futuro, en tema de infraestructuras, a aposta é máxima, pero iso quedará para outro capítulo do que daremos conta a vosuro. Belén, moitísimas grazas e a camiñar polas estradas. Outra incorporación que chegou en setembro do ano 25, compañeiro Pablo Castillo, que el nos vai a permitir falar de benestar. En esta casa, cando falamos de benestar, un non pode facelo sen ter presente a Príncipe Felipe. Un centro de referencia a nivel de España que cumplimos este ano 50 anos, que se di pronto. E é un complexo social que está tan inscrito ao ADN desta casa que nos fai sentir moi orgullosos. E Pablo está pilotando un dos servizos máis sensibles e complexos de xestionar, que ata aquel non era o que comandaba esa área, Sandra Bastos estaba á súa fronte. E eu, cando foi a tarde do apagón, paseina en Príncipe Felipe. Non é unha instalación que digas, se apaga a luz e non pasa nada. Ali hai menores de 0 a 3 anos con determinados elementos que é clave o suministro eléctrico empezando por comer. E claro, ali me dei conta de que Príncipe Felipe merecía máis. Empapeime das instalacións, estuve en todos os recunchos da mesma e imos a facer o investimento máis alto da historia en Príncipe Felipe con fondos propios. Pablo, cando cheguei, foi do primeiro que lle dixen. Oye, mira, que aquí a inversión necesaria
son 4,5 millóns de euros. Isto hai que pilotalo para que sexa un éxito. El, que é dun concello pequeno como o meu, cando falar desas cifras, medio se asustou, pero créanme que foi a mellor decisión que tiven. Pablo, contanos en que vai a consistir ese investimento millonario. Pois sí, moitas gracias, presidente. Pois estamos de 50 aniversario, como ben nos adiantaches, no 1976 inaugurou o centro, e imos a facelo ao grande. Imos a facelo ao grande acometendo a maior inversión da historia recente da Diputación no centro Príncipe Felipe. Por que razón? Pois porque queremos que ese centro siga sendo a principal referencia da provincia de Pontevedra na atención infantil e juvenil. Cales son os nosos obxectivos? Primeiro, mellorar os servicios que ali prestamos, pero tamén, que é o máis importante, é mellorar a calidade de vida e o benestar dos nenos e nenas que forman a gran familia do Príncipe Felipe. Para iso vamos a destinar non 4,5, 5,5 millóns de euros a mellorar as infraestructuras residenciais, a modernizar os espacios asistenciais e educativos, e todo iso vamos a facelo respetando criterios medioambientais, de eficiencia enerxética e de xestión equilibrada dos recursos públicos. Presidente, síntome moi orgulloso do que temos feito no Príncipe Felipe. Quero darlle as gracias a todo o personal que ali traballa. Síntome moi orgulloso tamén da súa labor e da súa función, porque estamos consolidando un espacio de valor incalculable para a provincia, pola súa contribución á sociedade e, sobre todo, pola súa contribución e polo cuidado e atención de nenos e xóvenes da nosa provincia, que son os que máis o necesitan. A verdade é que temos que estar moi orgullosos de Príncipe Felipe. Se non coñecedes o que ali se fai, a verdade é que vos convido. Ademais, hai moitas historias vencelladas a Príncipe Felipe. Unha delas, pois, este ano, Porto, unha persona que víamos en actos como hoxe, pois estaría aquí, que lle demos o nome ao seu auditorio, pois vaya para el tamén o seu recordo. Pero grandes investimentos, grandes cifras. Eu dixen 4,5, xa estamos en 5,5 millóns. Igual non me pedistes permiso para ese millón a maiores. En todo caso, Pablo, moitísimas grazas, de verdade. Hai vos áreas que non vos son doadas, e non se ve moito, non se proxecta, non sale tanto nos medios. Por iso que, Alejandro, ven para cá. Responsable de impostos oral e emerxencias. Por certo, non é mentira que están aí para corroborar destas moitas chamadas que teño en presidencia. Chamaron fai 1 hora e media un veciño dunha comarca daqui da provincia que o oral o multou. Desto da delegación das competencias. E pensan que o oral non poñemos multas. Nós non multamos, nós simplemente temos a recaudación delegada na gran maioría dos concellos. Pero aquí, impostos e emerxencias, dúas áreas imprescindibles. Chegamos cunha folga ás costas, onde estaba o diálogo non existía. As pontes estaban todas rotas para chegar a acordos cos sindicatos, antes que Alejandro estuvo o actual conselleiro de Cultura, José López Campos, ao fronte dun área, non había maneira de chegar a acordos. E aí é cando ese espírito que temos de escoitar para entender e atender volve a facer acto de presencia, nos sentamos con eles e chegamos a acordos. Acordos que son históricos, porque por primeira vez hai un RPT na Diputación, por primeira vez hai un convenio cos bombeiros e por primeira vez que estamos en pleno proceso de selección
a habilitar máis prazas de bombeiros. Isto sale dun esforzo enorme. Eu, pregunta corta, cantas reunións tiveches para chegar a isto? A cifra é mariante, se te acordas, Bueno, máis das que comín con miña nai nos últimos anos. Eso é unha labor que non se ve, pero importantísima. Como tamén é importante, cando falamos de emerxencias, se nos referimos á protección civil. E aquí houve novidades. Sí, bons días, presidente, a todas e a todos. A verdad que sí que houve novidades, non? Despois de escutar a numerosos diputados e diputadas que xa interviron, non? Dos cal me sinto orgulloso os últimos 3 anos de pertencer a este goberno, tamén de ser compañeiro deles e delas. A verdade é que bueno, eles dixeron as palabras como nunca, dixeron tamén as palabras primeira vez na historia, non? A verdade é que estes fitos tamén históricos tamén se podría añadir de que tamén conseguiron que este diputado puxera a corbata 2 días. Miña nai non dá crédito, non? A verdade é que non dá crédito a que puxera a corbata 2 días, así que é outro fito máis histórico, pero a verdade é que despois, cando falamos de bombeiros, falamos tamén de fitos históricos, non? Aprobar ese primeiro convenio colectivo, aprobar tamén esa RPT, que tamén son importantísimas, e mellorar a calidade deles, a súa calidade de vida, mellorar tamén a súa seguridade, mellorar tamén as súas condicións laborais, e mellorar todas e cada unha das instalacións, non? Que é o que pretende esta Diputación de Pontevedra está facendo de maneira histórica. E despois tamén, se falamos deste Protección Civil, que fa unha labor fundamental e traballando por nós e para nós durante todo o ano, agradecerlle esa labor que fan, había que tamén sacar esa subvención histórica, non? Que se sacou no ano 25 e que este ano 2026 se repetiu. O feito de tanto bombeiros como tamén os de Protección Civil siguen mellorando eses servicios como se merecen, non? Servicios que son máis eficientes, máis eficaces, máis equipados e máis modernos. Por iso, dende aquí quero agradecer a labor fundamental que fan todos os bombeiros, os de Protección Civil tamén, como tamén fan todos o personal tamén do oral, no que tamén dirixo, e que tamén me sinto plenamente orgulloso de toda a labor que fan. Bueno, de verdade, emerxencias, área, insisto, non tan visible, pero fundamental. E aquí, Alejandro, o traballo e moitas veces o desgaste ao que se somete é importante, pero co carácter que ten Alejandro, consigue iso e moitísimo máis. Pero me quedo sin novia, hai que cortar un pouco. Eu neso xa non me meto, Bueno, gracias, Alejandro. Danos colaterais esos últimos que non debían de acontecer ou por de pronto non atribuirlle á Diputación de Pontevedra. E seguimos. Leva 9 meses ao fronte da súa área, unha área como é Igualdade. Paula Bouzós, achégate, por favor. Unha área que ten unha continuidade, que Sandra Bastos, se antes tamén levaba o Departamento de Benestar, tamén Igualdade, ese camiño que abriu ela o prolonga Sandra Bouzós. E é unha senda de atención aos colectivos que se traduce en 40.000 persoas participando nos nosos programas, apoio a 600 proxectos sociais e 63 millóns de euros a disposición das familias. Aí é nada. En isto, Paula, contanos como está a ser o traballo na parte de benestar. Buenos días, presidente, y a todos y a todas. Y ante todo, dar las gracias a los distintos departamentos y a mi compañera Sandra Bastos por brindarme la ayuda y el de poder estar aquí. Es un orgullo para mí. Y efectivamente, el trabajo está siendo intenso, pero muy gratificante. Estamos siendo modelo en la provincia de Pontevedra y lo mejor de todo es que esta Diputación está abierta y es para las personas, que es la que hacen y los que hacen una provincia tan activa y una provincia tan viva, ¿no? Que al final esto no deja de ser de una Diputación abierta a las personas. Y tenemos que decir que hemos invertido más de 11 millones de euros en el refuerzo de los servicios comunitarios sociales, más de 5 millones de euros en los 600 proyectos que tenemos y que nos han llegado de las entidades del tercer sector.
y eso, presidente, creemos que son cifras históricas donde desde esta Diputación, desde este Gobierno, desde esta nueva política se está haciendo para que se siga creciendo en todo el sector de bienestar. Por ello, también hemos creado 4 líneas nuevas de ayudas, como es accesibilidad universal, mejoras de equipamientos sociales, la posibilidad de poder comprar vehículos adaptados a las asociaciones y modernización de infraestructuras en las asociaciones de bienestar. Impulsamos por primera vez en esta provincia los premios sociales provinciales, donde premiamos, presidente, que es algo fundamental, a las personas y asociaciones por el trabajo y por la labor que están haciendo por esta provincia. Y es bueno mencionarlo en este evento de 3 años de gobierno para que se tenga referencia que sin ellos no podemos seguir avanzando y son tan fundamentales y donde nosotros y a la cabeza de, cómo no, nuestro presidente hemos apostado y seguiremos apostando por ello. 3 años que somos referencia en bienestar y en, cómo no, en envejecimiento activo. Mira que che vou facer outra pregunta, Sí. Sí, ti vas a marchar con 2 preguntas. Uy, Así miedo, que- miedo me da. Recuerdas que soy la novata, Na parte de benestar, rematado, pero mención a parte merece a igualdade. Sí. Cando chegamos aquí, había moitas expectativas postas. Se nos comentaba que incluso se quería que fracasasen as nosas políticas de igualdade e que lonxe quedan. Os feitos e non o marketing, os feitos falan por si solo. E aquí puxemos iniciativas en marcha como o Ateneo en Igualdade e outras implantadas por este equipo de goberno. Que nos dis así de xeito breve sobre esas outras? Efectivamente, presidente, desde la parte del servicio de igualdad estamos creando un mundo más igualitario y más justo entre hombres y mujeres para poder seguir avanzando en la provincia. Y sí, creamos los precios prácticas en igualdad. Creamos también, pusimos en iniciativa, como bien dijiste, el Ateneo Provincial, donde tenemos como puntero de programa tan estupendo que está teniendo tanto éxito y está también acogido como son Mujeres de Palabras. En resumen, presidente, creo que estamos haciendo una provincia mucho más igualitaria, más justa, donde hombres y mujeres tienen las mismas oportunidades en igualdad y condiciones, y considero que desde este nuevo gobierno, desde esta nueva parte de hacer política por estos 2 servicios, estamos haciendo una provincia más justa y más igualitaria. Moi ben. A seguilo dando todo, Sandra. Digo, Paula. Cantas alegría nos dá o mar e a terra nas Rías Baixas, pero non é por traballo. Non é por traballo e dedicación. Marcos Guisasola. O que levamos loitado. Non o sabes ben. Imaginádevos o seu alcalde rise cando falamos de loitar. Imaginádevos o número inxente de reunións que tes onde che trasladan as súas preocupacións. E unha das premisas que queríamos era, onde había órdenes de axudas, queríamos sentar cos principales beneficiarios ou responsables, representantes, para saber por onde podíamos ir. Queríamos escoitar. Reunímonos cos representantes das cofradías, onde había unha liña de axudas. Claro, o primeiro que che din, o que decides todo, dame máis diñeiro. Pero logo, había unha problemática. Nesa liña de axudas, unha parte para investimentos e para gasto corrente. O presidente deputado nos decían, non nos obriguedes a comprar furgonetas ou material se non temos que vender. Non temos con que pagar o personal, non temos con que pagar a electricidade. E aí traballouse arreo internamente, donde desde intervención se facilitou todo para quitar unha orde de axudas onde fose clave
e se primase os investimentos, pero tamén e sobre todo o gasto corrente. E non lo pediron un ano, pero fomos quenes de seguir tendo esa continuidade. Por lo tanto, agora estamos a falar que se incrementaron as axudas para as cofradías e tamén para as cooperativas e agrogandeiras un 40% o orzamento, pero tamén para atender o que realmente necesita. Contanos un pouco como foi eso, a repercusión que ten e os beneficios que causa. Pois moi bons días a todos e a todas. Presidente, desde o principio me enseñaches unha cousa que hai que escoitar a xente. E quedei sorprendido nas primeiras reunións co propio sector, nas cofradías que falabas agora, donde nos decían que en 8 anos anteriores non os habían recibido ni unha sola vez. Efectivamente, subimos, veñan a pedir, estou acostumbrado a que todos os colectivos pidan a máis, e chegamos o que chegamos, conseguimos aumentar a partida presupuestaria un 40%, que non é un dato menor, pero sí, nos demandaban que lle arregláramos os gastos correntes, que lle podéramos solventar ese problema. Estuvimos aí, traballamos, como ben dixeches, con intervención, con todo o personal, pudimos conseguir non un ano ni 2, senón 3 anos, os 3 anos, dentro das subvencións para as cofradías e confederacións de mariscadoras, incluir o gasto corrente. Pero tamén, se me permites, pois tamén outro sector, que tamén falabas del agrogandeiro, tamén é un apoio importante, pero en outro tema, por exemplo, en asesoramento en materia de política agraria común, que é moi importante, en transformación digital, asesoramento tamén para esas instalacións. Entonces, creo que somos as Rías Baixas e tamén lle debemos as cooperativas e as cofradías, e por eso era un deber noso estar á altura, e estuvemos, creo, que desde o principio. E digo eu, acabamos, simplemente o deixo como reflexión. Si foches capaz de conseguilo 3 veces, conseguiralo a cuarta. Bueno, de eso se trata, de non poñer problemas, senón dar solucións, non? Decía antes un compañeiro que para eso estábamos. Teño un maestro aí en Sanxenxo que como non lle demos solucións e apregamos, pues, mala cousa. Bueno, Marcos, moitísimas grazas, de verdade, parabéns polo traballo. Un placer. Venga. Abro paréntesis, ten que ver con Marcos, porque é outra das áreas que leva, e ten que ver ca adopción de cans. É o responsable do can. Nestes 3 anos adoptáronse 2.000 animais, pero é que na canceira temos 230. Están esperando. É que mellor momento este para poder achegarse ali e ver a ternura toda que temos ali os cans que están esperando por un fogar. Pecho paréntesis. E vamos a falar, a seguir falando de concellos. Non ten por que ser só investimentos. Outras ferramentas que poñemos á súa disposición, como as que comentábamos antes. Hai cuestións que son importantes por todo o que implica, e onde está presente a tecnoloxía. Para falar delo, Ricardo Martínez, o deputado de Novas Tecnoloxías, que é rachar barreiras, aforrar custos nun equipo profesional que é a envexa. De feito, Antega veu aquí a pescar o noso talento. Moi orgullosos estamos delo. E nos concellos, ese po día a día e pa cousas importantes. Continuamente a rede está sendo ou intentando ser hackeada, a disposición dos nosos profesionais, pero tamén naceron proxectos como é a digitalización do padrón, o Netflix provincial, a plataforma de Poplay, ou a Oficina Tecnolóxica de Asistencia ao Concello. Ricardo, que é o deputado do ramo, danos uns detalles de... Bueno, bons días a todos. Gracias, presidente. Temos que falar, sobre todo, do que máis orgullosos estamos, é posiblemente da Oficina Técnica Tecnolóxica de Apoio aos Concellos. Eu son dun concello pequeno, como casi todos os de aquí, e o problema máis grande que temos sempre é a tecnoloxía. A tecnoloxía avanza tan rápido que os concellos pequenos non temos persoal
adecuado e suficiente e formado para afrontar os novos retos que se presentan. Entonces, surxeu a idea da Oficina Tecnolóxica de Apoio aos Concellos. Esta oficina, a verdade, que xa está funcionando, para que nos damos conta do que implica a implicación que hai dos concellos. Dos 61 están 57 inscritos no programa da Oficina Técnica Oficial. Temos aquí un chascarrillo, deputado, non? Hola, ahora sí. Bueno, como viña dicindo, a Oficina Técnica ahora mismo ten inscritos 57 dos 61 concellos. Estamos traballando en todas as líneas. Está aberto a todas as posibilidades de todas as necesidades que teñan os concellos, por un lado, e despois, como dixo ben o presidente, pois xa temos en marcha o padrón municipal, temos en marcha o couso de agenda digital, e aparte deso temos máis cousas. Acabamos de conseguir este ano, a principio do ano, o reconocimiento do certificado de seguridade tecnolóxica. Esta seguridade tecnolóxica queremosla trasladar aos concellos a través tamén da Antega. Temos un convenio con Antega e Diputación e todos os concellos para que acaden tamén esta titulación. Por outra banda, temos tamén o que ben falaches, o Depoplay, que podemos ver, como por así dicilo, as ruínas de San Domingo virtualmente, e despois estamos como novedad a oficina, estamos un plan estratégico de digitalización a nivel, un plan de traballar a 10 anos vista. O sea, isto como está cambiando tanto todos os anos, o sea, o que valía aí 6 meses xa non vale ahora, pois entonces hai que facer un plan a largo plazo. Bueno, pois, oye, as tecnoloxías están presentes, a IA, nin vos conto, no día a día, pa todo creo que recurrimos, e aquí somos un referente no Departamento de Novas Tecnoloxías e Diputación de Pontevedra. Temos claro tamén cal é a folla de ruta que aposta en marcha desa estrategia e o camiño traballando a longo plazo é moi importante e é o que ten que ser. Así que, Ricardo, de verdade, moitísimas grazas. Parabéns e a seguir. Moitas gracias. E se decimos tendendo pontes, automáticamente o lema da Diputación. Pero se hai un diputado que leva aí no seu ADN o de tender pontes, quen sabe, o mellor por donde é natural, que é da Guarda. E aí é necesario moita ponte. Por iso que Roberto Carrero, deputado de Cooperación Transfronteiriza, tomou en serio, moi en serio, o lema da institución. Un gran coñecedor do seu concello, por suposto, da súa comarca, pero do outro lado da raia, dos nosos veciños e veciñas, amigos portugueses, porque Portugal, o norte de Portugal, ten unha gran incidencia en España. Son milleiros de personas, de veciños de Pontevedra, que se desplazan todos os días a traballar ao veciño portugués. E nada mellor que el para levar a área de cooperación transfronteiriza, onde se están impulsando proxectos de todo calado con incidencia en moitos aspectos, sendo un dos máis importantes ou singulares é a construción dunha ponte peonil colgante entre Arneves e Monsao. Eu creo que nada mellor que a ti, mira, con liberdade. Se o queres facer chapurreando tamén en portugués, non pasa nada, porque el domina esa faceta tamén, pero en todo caso, que nos contes o que se está... En primeiro lugar, creo que levamos xa bastante tempo non falando, estamos xa un pouco cansos. Que mellor que ir a tomar un pequeno café ou un pequeno almorzo a Portugal, verdade? Bueno, creo que todos somos conscientes disto. Bueno, pois, ben querido Luís, bos días a todos os presentes. Evidentemente, a cooperación transfronteriza pasa, se cabe, polos seus mellores momentos. Somos un auténtico referente absolutamente en toda América Latina polos intercambios que facemos, como tamén en toda Europa.
Despois de liberar a Diputación, como xa escoitamos en diversas ocasións, de intereses polarizados, de sectarismos, e sobre todo nesta, por desgracia, sociedade tan dividida na que estamos permanentemente, en que dá a impresión de que os partidos políticos estamos rebatíndonos uns a outros, mofándonos, botándonos discursos, a ver quen o fai mellor e demais. A cooperación transfronteriza é diálogo, é tolerancia, é sobre todo posto en valor do que temos en común. E o Río Miño non deixa de ser desde ese concello de crecemento mellores, dinámicas laborais, tratamos de poñer sempre como folla de ruta en todas as iniciativas que creamos. Temos festivais conxuntos, actividades culturais, sistemas de gobernanza, posta en valor de experiencias de mobilidade como a que acabas de mencionar, neste caso esa ponte internacional tamén peonil entre Montsant e as Neves, etc. E creo que nada mellor que o que estamos facendo, pero iso sí, un reto, unha oportunidade que debemos seguir traballando para mellorar. Moito e bo, se di, non? Sí, moito e bon. Todo isto, se me permitides tamén, quixera saudar, moito obrigado ás persoas portuguesas que hoxe partillan con nos este evento. Un aplauso para eles. E un aplauso para o deputado Roberto Carrero. Grazas. Gracias. Encaramos a reta final da comparecencia aquí, comparecencia entre aspas dos deputados, deputadas. Turno agora dunha persoa que comparto a paixón polo deporte, con Luisa Sánchez, a vicepresidenta. Vicepresidenta, ti portas a nosa maior bandeira, a nosa maior ambición, a nosa maior prioridade, que é o deporte. Somos a provincia do deporte e os resultados están aí. Se antes falaba de feitos, son con datos, onde levamos, somos a maior rede de apoio, se está impulsando, sendo realidade, a maior rede de apoio ao deporte na historia da Diputación, a que leva a túa asignatura. Mobilizamos 30 millóns de euros en mellor ou modernización de infraestructuras deportivas nos 61 concellos da provincia. E logo, que decir das axudas a todos os clubes, a todo o tecido deportivo, que se incrementou un 62%. Nunca houbo tanto apoio a deportistas de alto nivel e, o decía, somos a provincia do deporte, dos grandes eventos, das grandes competicións e do turismo deportivo, que sobre eso versa a campaña do turismo. Pero, no que decía, si compartimos esa paixón, contame ti... Canto tempo teño? O mínimo co resto. Non Entón hai é tempo complicado. este. Pois entón teño que dicir que... E vas a ter dúas preguntas, ou tres, ou mellor. Así que, ao mellor tres. Bueno, o que te queiras. Non, eu penso que estamos en condicións de decir que fixemos unha transformación espectacular da provincia de Pontevedra no ámbito deportivo. Xeramos o maior apoio ao deporte na historia da Deputación de Pontevedra. Tamén, temos unha provincia, toda unha provincia como escenario para probas e para eventos deportivos. Destinamos máis recursos que nunca, pois con máis de 5.000 axudas a deportistas e a clubes, e intentamos diseñar liñas de apoio aos clubes para as súas necesidades diarias. É moi importante dicir que investimos máis de 30 millóns de euros nun proxecto pois para achegar o deporte a todo o mundo, un proxecto de territorio cun impacto social e económico realmente importante. Destinamos tamén preto de 30 millóns de euros para modificacións de infraestructuras deportivas cunha finalidade moi clara, que é favorecer o acceso de clubes e de deportistas a instalacións de máis calidades. Nese senso,
Teño que dicir que en breve, non localizo por aquí ao interventor, estamos moi próximos a sacar unha axuda pro deporte cun orzamento de 1,8 millóns precisamente para os clubes, para as modificacións das súas infraestructuras e tamén para adquirir equipamento. Pero máis alá das macrocifras que son necesarias, como ben dixeches, eu estou moi orgullosa de proxectos que saíron adiante como o proxecto de O Noso Club. Non é posible ter élite se non temos base. Mira, que che vou facer 3 preguntas, decidido, eh? Cando empezamos tiño dúbidas. Que medo, que medo. Pois iso, o noso club é cantera de canteira, canteira de canteira. Por exemplo, tamén máis talento motor, o de Pován para a adquisición de vehículos para permitir o desplazamento dos equipos, pero sobre todo o que intentamos, estamos na procura de fomentar o deporte como hábito saudable, espallando a actividade deportiva por toda a provincia. Por iso, o maior investimento, as maiores ayudas da historia da Deputación para apuntalar a Pontevedra como a provincia do deporte. Así que, un antes e un despois. Vigo. Vigo. Só vou decir 2 cousas. Unha, cando tomamos posesión, eu dixen que como mínimo iban a ter o mesmo trato co anterior mandato. E nos quedamos cortos, fomos máis alá. Teatro, cine, fraga, baleidos, parques, humanizacións. Segundo, para demostrar unha cifra. 56 millóns de euros comprometidos que podían ser máis se o Concello nos dera facilidades. Escoitando a Roberto é unha mágoa que o Miño non estei máis preto de Vigo polo do diálogo, porque non lo poñe nada fácil, pero nós non tiramos a toalla, é así. E como ben dixeches, xa asinamos nestes 3 anos convenios por 42 millóns de euros para fitos tan importante como é o remate do estadio de Balaído, na grada de gol, a última grada que falta por rematar, na recuperación do Teatro Cine Fraga, que é moi importante para a cultura en Vigo e toda a área metropolitana, a piscina de Teis, agora a prórroga da finca Matías, humanizacións, e ademais temos consignados 5 millóns nos orzamentos deste ano, pois, por exemplo, para a recuperación dun espazo da rúa Rosalía de Castro. Un convenio que enviamos fai un mes máis ou menos ao Concello e todavía aínda non temos resposta. Así que, bueno, pois investimentos, axudas por importe de 56 millóns de euros, a maior destinada na historia da Deputación de Pontevedra para a cidade de Vigo. Eu estou realmente encantada dos meus compañeros porque están ao carón da veciñanza de Vigo e da miña cidade. Así que moitísimas gracias, contigo a cabeza. E xa está, 2 preguntas. No, hai unha terceira. Pero mira, terceira. Utilizando un argot futbolístico, cortita aí al pie, corta a resposta. Unha gran maioría dos que están aí se lles está ocurrindo a pregunta que lle vou a facer. Cando din Vigo? Mira, aquí te pillo, aquí te mato. Resposta rápida, porque tamén hai xente de Vigo. Eu podo ver hoxe o partido en Vigo da pantalla que... Vou poder ver o partido da pantalla que pretende instalar a Diputación de Pontevedra, sí ou non? Pois, mira, gústame moitísimo esta pantalla extra, así que a lo mellor vou a precintala, te parece? E rematamos o balance co vice, amigo Rafa Domínguez. Ven pa cá. O museo está a afrontar unha época dourada, a Bienal
a máis antigua da España a recuperamos, lle deches o impulso de descentralización que quixemos chegar, o que decíamos antes, a todos os lados. Por primeira vez, a Bienal non estivo centrada en Pontevedra, senón que as súas ramas estenderon por toda a provincia. A exposición da derradeira eleición do mestre, que está hasta finais de setembro, o proxecto para albergar todos os restos arqueolóxicos que temos no museo, no polígono industrial de Barro. Falamos do desbloqueo histórico da Vía Verde entre Pontevedra e Arcade, Santa Clara, esa maravilla que vamos a poñer a disposición de toda a provincia, tamén do noroeste de España. Son, a verdade, que moitísimas cousas, e creo que nunca Pontevedra sentiu tan cerca, con tanta importancia, o museo. Eu creo que me faltan cousas, Vice... Bueno, eu teño que dicir que en 3 anos podemos dicir e afirmar que o museo está na súa etapa dourada. Estamos a vivir unha época dourada. Eu podo dicir porque a primeira exposición que fixemos de arte contemporáneo foi a exposición máis vista da historia do museo, pero non nos esquecemos tamén do noso, co esa derradeira lección do mestre que está nestes momentos e que, sen dúbida, fala do noso, da nosa cultura de Castelao. E que dicir da Bienal de Pontevedra, que algúns pensaban que estaba morto, pero nós a revivimos 15 anos despois, con éxito de público. 125.000 persoas viñeron a ver a Bienal de Arte de Pontevedra, co éxito da crítica. Levamos o Premio da Cultura Galega. E non nos esquecemos do futuro do Museo de Pontevedra. Non nos esquecemos dese Santa Clara, ese avance continuo. Nestes momentos están a facer unhas excavacións, as excavacións máis importantes de arqueoloxía dos últimos anos de toda Galicia, ou dos edificios centrais que van a ser moi pronto as obras unha realidade, ou dese centro tan importante para os restos arqueolóxicos para resolver un problema que ten crónicamente o Museo de Pontevedra. Por lo tanto, podemos afirmar, sen temor a equivocarnos, que o Museo de Pontevedra está a vivir unha etapa dourada nestes 3 anos coa túa xestión, presidente. Cidade de Pontevedra. Si antes facíamos a referencia a outra cidade, aquí, capital da provincia, onde unha das sedes, a principal, está asentada nesta fermosa cidade, onde é visible a presenza, insisto, da Diputación, pero non por elo deixamos de investir. 37 millóns de euros en 3 anos. 1 millón por mes. Eso... E que, presidente, dato mata relato. Hai que dicir que Pontevedra e Diputación e Pontevedra están intrínsecamente ligados. Por iso eu estou orgulloso dos investimentos directos que fixo esta Diputación na miña cidade. Tío, dixeches, 37 millóns de euros. Eso significa máis de 1 millón de euros ao mes. E podemos dar exemplos. O campo de fútbol de Salcedo, financiado pola Diputación. O campo de fútbol de Campañó, financiado pola Diputación. Os 2 campos que se van facer e renovar agora na Xunqueira, financiados pola Diputación. O edificio, a Casa Consistorial, financiado pola Diputación. Pero, ademais, toda a iluminación norte da cidade, toda a iluminación do Lérez, financiada pola Diputación. Toda a iluminación da parte este, que é a Parda, financiado pola Diputación. E obras que se van a iniciar agora, neste mesmo mes, a obra de Tomeza, financiada pola Diputación, ou esa obra tan esperada, porque sou veciño dali, de Mollabao, financiada pola Diputación. Pero non só estas obras, que hai moitísimas máis, senón que naqueles eventos que nestes 3 anos foron parte da cidade, como son os Feroz ou como son o Triatlón, a Diputación está aí financiando. Por lo tanto, eu teño que dicir que estou sumamente orgulloso de pertenecer a este goberno de Luis López, que fixo a maior inversión da historia dende a Diputación na miña cidade. E iso, teño que dicilo, que me fai sentirme moi orgulloso de pertenecer a este goberno. Rafa, moitísimas grazas. A verdade é que un luxo. E xa vamos, xa rematamos. E non quería pechar sen facer referencia a algo. Non somos perfectos, non somos infalibles. Claro, mellor nestos actos, facer esa autocrítica non é o que se estila, pero hai que reconocémolo. Non sempre chegamos a tempo, eu primeiro, non sempre
chegamos a todo. Non sempre acertamos, pero aseguro-vos que non escatimamos esforzo e tempo e gañas en ideas polo ben desta provincia. E unha cousa hai clara no ano 2026. Imos deixar a provincia mellor que atopamos no 23, pero peor do que a deixaremos no ano 2027 e sucesivos se a xente nos dá a súa confianza. Por iso que moitísimas grazas a este fabuloso equipo de goberno, grazas aos 1048 empregados públicos desta casa, sen vos non sería posible, e grazas a toda a provincia, hoxe tamén aquí representada, que, insisto, vos agradezo a vosa presencia. Investimentos, presenza, resultados, todo é medible. Pero traballar canda vos é o mellor. É o que nos fai mellor. É o noso valor extra. Grazas a todos. Bo día.